decreto 143 de 2026. Sí. Bueno, se dices simplemente para sufragar os gastos de salario, seguridade social e máis o pequeno ingreso que temos que facer á FEUGA polo chaval que está en prácticas, por Iván. Fixemos un convenio co Instituto de Mugardos, mandarnos unha persona en prácticas e temos que asumir o salario de seguridade social. Son 2.902 euros. E nada máis. Simplemente para transferir ao FEUGA porque que pague o FEUGA. Ese diñeiro sácase de outra partida, non? Que é de complemento específico. Correcto, sí. Pero de que parte? Porque pon da asistencia social. Sacas unha parte da asistencia social primaria, unha parte, e outra parte da administración xeral. Sí. Pero xa non se paga ese complemento, ou unha baixa no complemento específico? Claro, además temos solicitado que a Xunta nos asuma os 18.000 euros da traballadora, como cando se fixo a RPT, puxemos a María para a administración tamén de servicios sociales, esa parte, unha parte non a paga a Xunta. Que son, creo que a parte que paga a Xunta son do orden de 18.000 ou algo así. Entón, aí se pode sacar outra parte do complemento específico da administración dos funcionarios. Claro, por iso digo, se saca do complemento específico é porque houve unha baixa no... A baixa do secretario. Do secretario, claro. Esperemos que salga adiante, temos que... Bueno, non nos mandaron ainda o informe, en canto teñamos o informe teremos que convocar un pleno para desestimar a alegación do colexio. Sí, que iso está pendiente ainda. Sí. Por lo tanto, nada, simplemente este expediente para eso, para o salario do chaval que está en prácticas, máis seguridade social e o convenio do FEUGA, que é os gastos que teñen de igual, será de tramitación. Bueno, pues a favor. O segundo punto do orden do día é a aprobación do plan económico financiero. Bueno, como vos contei xa anteriormente, se viches o plan económico financiero, o que nos ven a dicir é que durante os vindeiros o actual 2026 e o vindeiro 2027 temos que seguir estrictamente ao que diga o presupuesto, o orzamento do Concello. Non podemos salirnos de aí e nada máis. Non cumplimos nin estabilidade orzamentaria de entrega de gasto e entón temos que elaborar ese plan económico financiero que o que nos ven a dicir é o que vos contei, non? Por lo tanto, nada, se o liches despois, se tedes alguma duda. Bueno, a ver, limos máis ou menos porque, como xa dixen na comisión, a ver, 3 días para a comisión, para o pleno, con toda esta documentación, pois faz un pouco xusto. O que vemos é que o plan falase de contención de gasto, pero tampouco se concreta moito en que partidas se vai conter ese gasto. Falase de que se espera cobrar a subvención do pabellón, de que se espera a Xunta que achegue máis cantidad polo SAF. Sí, claro. Son cousas que se espera que, bueno, supose que sí, que vai ser. O do Xunta está aprobado con carácter retroactivo do xeneiro. Xa. O do SAF. Despois, o pabellón pediron documentación. Supose que tamén. Non nos pediron máis documentación, supoño. Dicen, polo que nos falamos con eles, dicen que a ver se ahora en junio xa empezan a efectuar os pagos. Pero non sabemos máis. A documentación está toda presentada e non nos pediron máis. De feito, reclamamos que non lo paguen íntegro, a ver se é verdade. Pero bueno,
por lo menos se nos pagan a subvención, a reclamación foi que non lo paguen íntegro, alegando a subir. Íntegro xa contestaron que non. No. O que nos contestaron é, porque daquela pasaría do paso, dixemos que si podíamos nos aportar unha parte co remanente. E dixeron que sí, que podíamos cofinanciar. Pero despois pedimosles, ahora na justificación, pedimosles que por motivos do incremento de precios materiales desde por claro, é un proxecto de fai casi 4 anos. E polo incremento de precios materiales, o incremento de salarios e todo eso, bueno, justificando un pouco por aí, a ver se non lo pagaban íntegro. Non o sabemos, non contestaron. Cando fora ese problema, aquí preguntamos se dixeron que non. Dixeron que non Pero podían ahora volvemos- aumentar a subvención. Pero ahora de volvemos a reclamar na justificación. O sea, Esperemos a ver o que decir. Se non lo pagan íntegro, mira que mellor. sí, claro. Tamén se fala de, bueno, se espera recaudar máis polo lixo, polo tema de que agora que vai Sí. pasar os recibos á Diputación. Xa pasado, sí. Bueno, tampouco será moita cantidad a que Pois está non. pendiente. Pois non te crees, que hai moita xente que Bastante. se lo pasa. Pero que o pase a Diputación o recibo non quere decir que Sí, porque Que non lles vai dan- pagar. sí, porque lles dan como premio de pago. Sí. o que quere pagar xa paga. Sí, Veñelle da pero bueno. Diputación ou veñelle do Concello. Sí, pero nós non podemos ejecutar as órdenes de embargo, e a Diputación sí que pode ir en ejecutivo. A Diputación pode cobrar en calquera conta do Concello, se non a teñen conta aquí, xa non pode. Xa non pode. Non sei, pero tampouco é moita cantidad, supoño. Pois algún se lle reclaman uns 4 anos para atrás. Sí, creo que sí. Pois tamén se fala de licitar os servicios de subministracións que se veñen facturando. Cosa que xa preguntamos aquí moitas veces por a recollida de lixo que está sin contratar, que se factura. Un tema que leva facturándose varios anos. Sí, levase 3 anos. A través de facturación. Por iso, máis eficiente, polo que se ve no plan que se está facendo, é se contrata, se licita ese servicio. Non o sabemos. Ou o tempo Vamos a suficiente ir. para licitarlo, Sí, porque son varios anos xa que se está facturando. sí. Pero o informe que temos nos dice ao revés. Aquí este é un informe. A parte que outra cousa, que hai que repercutirlle o 100% do gasto ao veciño, se se licita. O 100%. Pero licitado xa estuvo antes, non é? Sí, pero non había orden da Comunidade Económica de repercutir o 100%. O Concello podía pagar unha parte que estábamos facendo e o seguimos facendo. Si se licita- Se poder facendo, Non, de alguma maneira. non. Si se licita, non. Tens que ir á normativa europea. De momento estamos aguantando, mentre non nos digan outra cousa. Si nos dicen outra cousa, pois... Non digo esa normativa. Patos, está para ler. É o estudio financiero que temos o estudio económico que temos do gasto do lixo, pois nos iría máis ou menos o doble, casi. Por persona, por vivienda. Despois falase de tramitar os contratos menores, según o previsto no artigo 118 da Lei de Contratos do Sector Público, a que se refiere. Pero xa estamos facendo. Aquí ven como unha medida que se vai tomar no Plan Económico Financiero. Claro, pero xa estamos facendo. Outras medidas que pos aí, pero estáse facendo. Xa. Non, os contratos menores van todos a través do reglamento de Lei de Contratos do Sector Público. Todos.
Non sabíamos a que se refería isto, de tomar Sí, esta pois se medida. está facendo, se toma medidas, se pon aí que se vai tomar medidas, pero se estamos facendo. Bueno, é o que tiñamos así apuntado do plan, que son medidas así moi generales, pero tampouco se concretas. Non obligan, é que según Marco, e se pudera explicarlo el moito mellor aquí, porque por diría vos explicar mellor que eu, pero según el, non nos obliga ahora mismo a ter que subir impuestos, nin a ter que, porque isto nos obligaría, un plan económico financiero, se non tuviéramos a trayectoria que temos, nos obligaría pues, a ir a un plan económico financiero, pero repercutindo na población, é dicir, teríamos que subir tasas, teríamos que subir saldos. Entón non nos obliga a cumplir durante 2 anos estrictamente o orzamento, sin salirnos do orzamento. E aos 2 anos quedamos libres. Iso que nos di, o que me di o Se non se secretario, volven a cumplir. é, Se non se volve a cumplir a regla de gasto. home, esperemos que non, 2 anos esperemos que non incumplir. Podemos a cuarto, non máis. Bueno, pues a favor, en contra, abstención. Bueno, non temos máis puntos. Bueno, pues en canto teñamos o informe, convocaremos un pleno, van ser 5 minutos para o tema da RPT, con o informe ese do secretario. Cando teñamos o informe, pues, O informe foi o secretario. o O iba a facer a... Fernando Tudor. Que pasa?